o pan rallado. ¿Ti sabes dónde está o pan rallado? A ver, mamen, ¿qué pasa? ¿Dónde está o pan rallado? Veña, va, que temos que empezar. Gracias, Chicha. Hombre, José Ramón, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ainda non empezaste a comprar ahora? No, non empecé, iba a empezar ahora, pero... Pero esto que che dixo que che iba a traer. Vale, perfecto. Pois así xa podemos empezar. Pois xa empezamos agora, Pois ainda non empezaste, eu non sei se poderei quedar hasta o final porque teño un... Chamaronme do equipo do fútbol para facerlles unha churrascada e teño algo de prisa. Pois nada, pois veña, non hai problema, Moncho, que veña, que quedou feito eu só. Veña, pois vai a isto do churrasco. Non pasa nada, que abras antes de ir facendo pouco a pouco, pero, bueno, agiliza un pouco. Vamos a empezar xa. Pois veña, pois agora xa que temos todos os ingredientes, pois xa podemos empezar. Ben, moi boas, como estamos unha semana máis aquí en A Cociñar con Xosé Ramón, que son eu. Como estades? A cociñar tamén un pouco con Moncho, que son eu, e estamos encantados de estar aquí. Que imos facer hoxe, meu querido compañeiro? Que tal, como está, José Ramón, son Moncho? Salúdame sempre. Xa me saludaras antes, cando chegases, pero... Xa sei, home, porque a xente que está na casa non sabe que nos saludamos, para que vexan que hai un cariño e unha amistad entre nós, entendes? Tampouco era necesario, Moncho, pero... Ben, imos hoxe a cociñar un prato realmente rico, excepcional, un prato ben rico que é rape. Rape, a mí sí que non me gusta. Gusta o rape, non? Non me gusta, raparon unha vez na mili, meteron un rape de moito nabo, collí unha catarreira que me acordou toda a vida. E o rape non me gusta, prefiero ter así sempre un pouco de pelo espeso que... Ao ir co gorro, nunca che canto churrasco. Que sentido de humor ten o meu compañero? Xa a consellería dixo, poñerme gorros para cociñar, a seguridade e higiene correcta na cociña. Pero refírome a que hoxe imos cociñar o peixe, rape, que tamén é coñecido como peixe sapo. Coñeces o peixe sapo? Non coñezo, non teño... Vou presentar, mira que cosa. Sacadeiro, que é iso? Isto é o... Bueno, este é a cabeza, realmente é a cabeza. Este é o peixe. O peixe sapo, o rape... Este é un peixe que vive no mar. Vive nas partes máis profundas do mar, vive... Pouco me parece que vive nas partes máis profundas. Debía vivir enterrado debaixo da area. Mira que cara fea. Home, a verdade é que non é moi bonito, non é moi estético, pero realmente unha vez que vas limpando, que o limpas, que o des espiñas, mira como queda, Queda así, que xa o teño preparado en medallós limpiño. Eso que é? A parte que lle falta, lo? O do rape o que máis emprega, pois é a cola, non? Só se utiliza a cola, o rape utiliza a cola. É como algún individuo que conozo eu, que só utilizan a cola para traballar. Non sei se me entendes. Claro, Moncho, por favor, fai o favor. Xa dixo por películas de viernes. Claro, moi ben. Pois imos aquí. E este é o mesmo peixe, mira, isto ainda ten unha pintiña, parece que lle meteron o chuvo Photoshop, fíjate. Quedou moi ben, sí. Parece que ten Photoshop. Mira isto, isto non come nadie, mira isto. Bueno, pois está. Aí está, parece que ten Photoshop. Photoshop non leva. Como a Duquesa do Alba, me cago en la mía, sabe Dios o Photoshop que lle manjan a esa señora. Por favor, non estamos aquí para falar. Non estamos aquí para falar. Como será? Que non sei, eu que sei, pois parecerá, bueno, tanto ten. Fala, di, a ver, valiente, como será a Duquesa? Como un rapi. Fíjate a cara da Duquesa de Alba, ¿entiendes? Bueno, non pasa nada. Si faz un robo, botas por aí. Sí, aparta moi diante que case vomito. E imos a empregar para cociñar a receta que imos facer, pois aquí, o que son o rape, pero imos facer unha receita que é moi atrevida, pero moi fácil de facer. Moi ben. Como é de magura? Fácil porque se emprega. Imos comezar, o que facemos é botamos... E como cortache isto? Isto vai así en toro normales, non? En toros, en medallós. Falta a corda para colgar no pescozo, para que sea medallón, non? E cortamos a cebola que xa cortei, para que vexades que a cortei en brunís, En donde cortache? Fucha a Francia, cortala... Non foi ningún sitio, senón que... Bruniche. Bruniche é onde xogan o fútbol, correcto, que vive. É así en dados, non sei se podes apreciar así na casiña. Aí é un estilo de corte. Un tipo de corte, vale? E unha vez que teñamos aquí o aceite xa tal, botamos aí e botamos a cebola. Te gusta esta cebola? A mí faime chorar, sabes? Emociono me cache cebola. Bueno, pois aí temos eso, e te vamos sofrindo a cebola, vale? E tamén despois imos cortando uns allos en láminas. Como dis que Brunis era? O Brunis? En Brunis. En Brunis. Ese nombre se inventado de los vos, ¿no? No, bueno, realmente... En vez de decir, picámoslo en taco, no, Brunis, para cobrar polo plato 200 euros. É un tipo de corte, non aumenta o prezo ni nada. E entón, bueno, pois o que engadimos unha vez que teñamos aí a cebola, que a estamos... Sí, estaba queimando, é o que estás facendo, queimando. Queimando non, e con un pouco de viño blanco. Moi ben. Si te parece ben, Pareceme perfecto. O viño blanco, como así o tiramos? Aí está. Moi ben, aí o temos.
Aí está. O que é o... Isto que tes aquí, que é para picar. Eso é o bacon. Eso é o bacon que ahora, unha vez que se evapore isto, botamoslle o... Isto non é bacon, carallo, é panceta. No, pero é Isto é bacon. panceta, José Ramón. É bacon. Fala para que as personas. Estamos facendo un bacon. programa para a xente. Panceta, señora, que está na casa véndonos. Non, e facemos así un pouco. Panceta. Vale, ahora xa se está evaporando o que é o viño. Non sei si podes olir. Sí, é verdad que se está evaporando, é verdad Moi que... ben, pois aquí temos, imos deixando aquí que se evapore isto. Vou botar outro pouco. Moi ben. Parece que se evapora, pero son eu, Aí está. Botamos o bacon, e mentras isto se vai facendo pouco a pouco, Correcto. imos precalentando o forno a 180 grados. O que é o mismo en dous ángulos de rectángulo. Isto non son os rectángulos. De que me estás falando, Moncho? Un ángulo rectángulo ten 90 grados. Dous teñen 180, o que dixeche ti, ven sendo mismo. A ver, que eu dixen que poñemos o forno a 180 grados de temperatura, pero non ten nada que ver cos ángulos nin nada, E imos ca seguinte parte importante do plato, que é este ingrediente que temos aquí. Este ingrediente que temos aquí, que é importantísimo para este prato. A filosofía é a alegría. Alegría e música son importantes para a cociña e para a vida en general. Por ejemplo, un pouco de alegría. Sementare, roliño de clarear, se metronomo medre. Vamos todas, José Ramón, venga, Alicia. Cada día más linda, cada... Por favor, que... Mira, Moncho, esto realmente o que necesitamos son as vieiras e sobre esto vamos a emplatar despois o seguinte, o que é o noso plato. Unha vez que temos xa este sofritiño aquí feito, agora xa o botamos aquí enriba das vieiras, fíxate, imos, botamos aí un pouco, vale, ves aí a cebola, o bacon, temos aquí, vale, aí o temos, a eso, e agora colocamos enriba, colocamos o que son as vieiras, devolvémolas ao seu sitio, vale, e en cada unha destas colocamos un trociño de rape. E agora, isto vámoslo meter ao forno, pero para que non se estropee... Ao meu gusto, isto faltalle algo de carne. Pero le ven, non che digo que non le ven. Leva un pouco de bacon. Ten boa pinta. Vale. Entón, ahora isto, para que non se queime, collemos e botamos un pouco de pan rallado. Botamos pan rallado, non me mires así, porque o pan rallado realmente o que lle fai Non lle botar moito. Bótolle porque así realmente o que facemos é protexelo e crea unha capiña e aí exactamente. Vale. Pero que xa lle chegue, José Ramón. Non, esta hai que ser xeneroso porque o que conseguimos despois é unha capiña cruxente, aí... Igual se reseca, non? Aí está, non se reseca, aí está. E todo isto levámoslo ao forno e mentras imos recollendo isto... Dalle algo menos, se queres, Aí está, 12 minutiños, 180 grados. Bueno, pois eu xa vou marchando. Bueno, espera un segundinho que xa casi está. Pasaron os 12 minutos. Sí. Pois vamos aí. A ver, que saco aquí do forno. Cuidado, non queimarse. Pero que tivemos que ter, pero se o tiven a 180 graus que... Pero isto... Eu vou che dicir unha cousa, Moncho. Isto dirías moito, pero eu ben sei por que foi isto. Pero por que foi? Pero sería un fallo... Foi por culpa do pan rallado. Pero pan rallado, pero que pasou co pan rallado? Que pan rallado... Co pan rallado non é pan rallado, Moncho. É serrín. Entón, xenche serrín que me pediche algo para aquí, para que tomara isto, que sempre se patinaba, Bueno, vou, marcho, que teño un churrasco por chavales do fútbol, Veña, un saludo.